Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco no noso plató para responder a todas as nosas preguntas José Blanco, deputado socialista no Congreso e, como saben, exministro de Fomento. Señor Blanco, moitísimas grazas por aceptar unha vez máis o noso convite e benvido a Correo Televisión de novo. Gracias por invitarme, aínda que retrasei a invitación uns días, pero bueno, empezamos ben o ano. Empezamos moi ben o ano. Bueno, temos moito de que falar, e vostede deputado no Congreso pola provincia de Lugo, pero xa case se dá por feito que vai ser candidato ao Parlamento Europeo nas eleccións do mes de maio. Verémolo xa que logo en Europa? Bueno, efectivamente, dase case por feito, pero non está feito. É dicir, todavía non tomei ningunha decisión. En todo caso, eu sempre sou unha persona comprometida con as ideas, con o proxecto, co partido, e se o partido considera que debo de formar parte da candidatura ao Parlamento Europeo, pois eu estaría en condicións de reflexionar sobre esa posibilidade. Pero todavía non se fixeron as candidaturas, non se empezou o proceso. Pero a reflexión ten que estar feita xa a estas alturas, digo, porque isto está en xaneiro, en marzo terán que elaborarse esas candidaturas. Bueno, pero aquí a marzo queda moito tempo, que se está feita unha reflexión é da importancia que vai a ter o Parlamento Europeo, que ten o Parlamento Europeo, pero despois do Tratado de Lisboa ten moitas máis competencias. Cambian as cousas. Os cidadáns deronse conta durante este tempo de crise, sobre todo, como en Europa se tomaban moitas decisións que nos afectaban as nosas vidas, decisións sobre economía, sobre o crédito, decisións do Banco Central Europeo, é dicir, decisións que logo tiñan moita repercusión en políticas que se tiñan que poñer en marcha, que acordar no noso país. Por eso, creo que estas eleccións revisten unha importancia maior, porque ademais de que o Parlamento Europeo vai a ter máis competencias, pois os cidadáns son máis conscientes de que é necesario implicarse, porque do que pase en Europa depende tamén do que nos pase a nós. Xa non son eleccións menores, non? Como se vían hai un tempo, non? Nunca foron eleccións menores, pero é verdade que se percibían desa maneira. Se percibían como unhas eleccións menores porque a Europa nos parecía que quedaba moi lonxe e que non afectaba as nosas vidas. Pero precisamente se algo puxo de manifesto a crise é que as decisións que se toman en Europa repercuten logo directamente sobre de nós, non? Pois antes nos parecía que Europa era un pouco o que redistribuía fondos para que logo se invertiran en cada país. Dende logo, España, Galicia, puido desenrolarse, puido facer infraestructuras, precisamente con fondos que viñan da Unión Europea. Pero agora hai políticas que teñen que ver coa economía, que teñen que ver co que nos afecta todos os días, que se adotan en Bruselas, en Europa, e a xente foi consciente deso, non? Cando dicen, oye, é que o Banco Central Europeo dice que España ten que facer unha reforma laboral para adaptar costes. É dicir, ao final, esta crise, ojalá non tuviéramos que darnos conta da importancia de Europa como consecuencia dunha crise, pero é verdade que a crise fixo despertar a xente en relación á importancia que ten precisamente Europa, o Parlamento Europeo, a Comisión Europea, etc. Di vostede que non o ten decidido, que é o que o fai dubidar? Non é que me faga dubidar, é que primeiro ten que haber unha proposta do partido para poder reflexionar sobre a proposta. Todavía non se formulou a proposta. Podemos contar con ela, eu creo, non? Bueno, pois non sei. Estos somos os xornalistas que nos adiantamos sempre, sí. Digo, porque nas quinielas está, non? En todas, vamos. Bueno, pero as quinielas non sempre tocan. Como leva o inglés? Porque non sei se está estudando ou se o ten... Sí, bueno, a verdade é que... Digo, por se fora de candidato, non? Non, xa fai tempo, non? O que pasa é que non coa intensidade que estou dedicando agora, porque efectivamente un ten máis tempo, ou ter menos responsabilidades, e ademais me motiva moito o poder compartilo, conversacións, cos meus pequenos que tendo 10 ou 12 anos, pois falano perfectamente, leen perfectamente inglés, ven as películas en inglés, e un pouco un sinte envexa, non? Envexa, se di en galego, do que son capaces uns
cativos de poder asimilar e que a un maior lle costa moito máis. Bueno, dende que non é ministro, entón adiantou moito no inglés. Bueno, sí, teño máis tempo para dedicarme a cousas que antes non me dedicaba. Por exemplo, dedicome moito máis á familia, aos meus fillos, bueno, tengo un máis tempo. E a familia levaría ben eso de que fora de eurodeputado? Anímano? Pois aínda non compartimos esa reflexión. Bueno, pensando nesas eleccións europeas que dicíamos antes que parece menores e non o son, van servir ou deben servir para despexar moitas incógnitas, non? Que perspectivas ten o PSOE diante deses comicios? Bueno, o Partido Socialista cree que estas eleccións son moi importantes, non decíamolo antes. Se estáse vendo que non é o mismo un plantexamento conservador a hora de afrontar decisións que nos afectan a todos que un plantexamento progresista. Precisamente agora estamos vendo que hai unha maioría conservadora en Europa que ten unha política moi intransigente, moi de axuste presupuestario, moi pouco flexible, aínda que algo se flexibilizou nos últimos tempos, que levou a moitos países a tomar decisións moi drásticas de recortes que afectaron a vida dos cidadáns. Por lo tanto, vai haber un contraste importante, non, de que Europa temos que construir, se ten que ter un acento moito máis social, se temos que ir a unha velocidade máis rápida para esa unión fiscal, esa unión monetaria, esa unión económica que é importante que se acelere, porque claro, non ten sentido que a construción europea se faga cunha lentitude donde non se armonicen políticas, por exemplo, fiscais e que cada país vaya tomando decisións que logo repercuten noutros países, non? Por lo tanto, é importante estas eleccións europeas, é importante que esta maioría conservadora que hai en Europa seña unha maioría que se viña menos, é dicir, que haya unha maioría progresista, para tratar de poñer un pouco máis de acento nesa Europa social. Europa sempre foi un modelo, non? de política de benestar, e ahora mismo estamos vendo que fruto da situación económica e fruto desas políticas conservadoras, os estados de benestar se están empequenecendo e con eso a igualdade de oportunidades das persoas. Por eso é importante esa reflexión e por eso é importante, o meu xuicio, que exista unha maioría progresista en Europa. Quedan 4 meses para esas eleccións. Vostede, que é un experto niso de interpretar as enquisas, dábasalle moi ben e todo o mundo o recoñecía, cree que o electorado xa lle perdoou o PSOE os erros que cometeu na xestión da crise? Mire, estamos a ver moitas veces, casi diría que diariamente, cidadáns que están a sair á rúa a reivindicar que non haxa recortes educativos, que non haxa recortes sanitarios, a defender que non se modifiquen esas leyes, agora o tema do aborto, o tema da dependencia, etc. O que están eses cidadáns é defendendo nada máis e nada menos. Non, a veces non son conscientes deso, pero o que fixemos os socialistas. Por lo tanto, non se trata de perdonar, é dicir, nós tuvemos que facer frente a unha crisis que non estaba prevista, en contraste co actual goberno do Partido Popular, que plantexou aos cidadáns un programa sabendo que había unha crisis moi importante e que foi a partir do primeiro momento, do primeiro día de ganar as eleccións, que fixo absolutamente o contrario do que estaba previsto no programa electoral. E esos cidadáns levan o mal porque é un engaño cando dixeron non vamos a tocar a política educativa, e estamos vendo que hai unha contrarreforma educativa, que hai recortes, que hai alumnos que non poden pagar as tasas universitarias, que as becas se veñen a menos. Vemos no tema sanitario, ahora mismo acaba de entrar en vigor o copago sanitario para tema hospitalario. Non hai nada máis cruel que decirle a unha persona que, por exemplo, ten cancro, que ten que pagar unha parte polos seus medicamentos. Este tipo de cousas que decían ademais que non iban a facer, ou a reforma que acaban de facer no sistema de pensións, que vai a supoñer
un recorte estrutural de cerca do 25% para os próximos 10 anos. E iso vai a quedar para sempre, é dicir, que vamos a ter unha perda de poder adquisitivo moi importante. Por lo tanto, oye, estamos vendo no contraste da xestión que o que veu despois foi moito máis cruel, porque obedece a un plantexamento ideolóxico. É dicir, aquí hai unha idea de España que Aznar non se atreveu a levar adiante por parte do Partido Popular, dos conservadores, moi ben pensada e moi ben estruturada, que aproveitan a crisis para desmantelar o estado do benestar social, para recortar dereitos, porque a dereita sempre tuvo unha idea na cabeza de que había demasiados dereitos e de que había demasiadas libertades. E agora aproveita a situación de crisis para dar unha volta de torca a eso, e estamos vendo todos os días, non solamente cos recortes, porque hai outros ámbitos que non son recortes, pero que teñen que ver coa liberdade, que tamén está vendo unha involución. A lei do aborto, é dicir, non permitir a capacidade de decidir da nai e, por tanto, retrotraernos a tempos pretéritos. Fíxese, España era un exemplo en Europa e no mundo de un país que había avanzado enormemente en reconocemento de dereitos e en avance de libertades. E ahora mismo hai un estupor en Europa, non se entende o que está pasando en España, que pasamos dunha situación de ser considerados unha referencia a volver a unha situación de pasamos de estar na cabeza ao furgón de cola. É increíble, pero iso é o que está ocurrindo, e isto ten que ver coa ideoloxía e cunha forma de entender a vida que, aproveitando moitas veces a crisis, pois están a facer porque responde ao verdadeiro programa que sempre quixo facer o Partido Popular. Despois de ser o que máis mandaba no PSOE, despois de Zapatero, claro, como se leva iso de ser un deputado raso? Levas estupendamente. Despois de haber ser mandado, me parece que estupendo. Eu sempre digo que as responsabilidades políticas son coyunturales e que, polo tanto, un ten que saber que durante un tempo pode ter unha responsabilidade e logo non a ter. Todo o mundo ten que ter presente que hai vida máis alá da política e que, por lo tanto, a política, eu son unha persona que desde pequeno pues estuve moi metido activamente na política, por tanto, que a levo dentro, que teño uns principios e uns valores que son os que me moven, pero sempre tuve en claro que ter unha responsabilidade era de forma conxuntural, o levo estupendamente. E incluso estou descubrindo, o comentaba ao inicio da entrevista, posibilidades de facer cousas ao marxen da política e, ademais, teño un certo arrepentimento de que non adiquei algún tempo máis, pois, por exemplo, aos meus pequenos, a cousas distintas á actividade política, pois a ler, a ir máis ao cine, a compartir máis tempo cos amigos, coa familia, etc. Por tanto, hai vacíos que se enchen doutro xeito e que son tan importantes ou máis. En todo caso, ata que punto pois a cuestión xudicial, o caso Campión, que afortunadamente quedou atrás para vostede, lle afectou a súa carreira política? Bueno, unha persona que foi o secretario de organización do Partido Socialista, que foi vicesecretario xeral do Partido Socialista, que foi ministro do Goberno de España, desde logo ten a súa ambición política colmada. É dicir, o único que teño é un caudal de gratitude a tantos compañeiros que me apoyaron durante tanto tempo, o presidente do Goberno que, cando foi elixido secretario xeral do partido, me propuxo para secretario de organización e logo para vicesecretario xeral, a xente que me votou permanentemente na miña circunscripción en Lugo. Eu só teño un sentimento de gratitude e a esa xente que depositou tanto tempo un caudal de confianza e, polo tanto, a miña ambición política está de sobra colmada. O máis grande que pode ter unha persona que se dedica á política é ser membro do goberno do seu país, de España, e poder facer cousas polo seu país, por España e por Galicia. A veces
me critican, directo ou indirectamente, por, oye, escoito a veces, oye, pero por que se dixo que tuvo que facer este gran aeropuerto en Santiago, en tan pouco tempo, por certo, e eu digo, tuve unha oportunidade de demostrar que se podía facer algo por este país, en pouco tempo, e fixemos moitas cousas, eu me sinto moi ledo da gran inversión pública que se foi capaz de facer en Galicia, foi a maior inversión pública da historia de Galicia, tardarase tempo en facer tanta inversión en tan pouco tempo, e me sinto moi orgulloso, e probablemente o que demanda... Gustaría allí algún enfrontamento con algún membro do goberno, imagino, non? Non sería tan doado, por exemplo, o investimento nas obras do AVE a Galicia. Non, foi un tema moi difícil. Nun momento de crise económica tan profunda xa como había no ano 2011, ser capaces de planificar unha inversión de 6.000 millóns de euros para acabar o AVE de Galicia, de facer licitacións de miles de millóns de euros, de comprometer eso, de convencer a Facenda, foi difícil. Eu lembro que nunha charla aquí en Santiago dixen que se non era capaz de sacar adiante esas licitacións, ese proxecto, que deixaría o cargo, decía o de corazón, porque para min me parece que era unha oportunidade que tiña Galicia e que non se debía desperdiciar. Por eso agradezco que esa inversión no AVE se siga mantendo, non? É verdade que disminuiu un pouco, é verdade que este ano a execución presupuestaria este ano pasado foi escasa, pero eu vexo tamén que hai compromiso e que esa obra, como é o objetivo, non era que acabara no 16 ou no 14, ese debate de fechas que a veces eu comprendo que hai ansiedade porque chegue, pero o meu objetivo fundamental era que ese proxecto fora irreversible, que non houbera capacidade que tuvera volta atrás, que Galicia, aínda que fora un ano despois, tuvera a alta velocidade. E a Dios gracias, creo que ese objetivo se conseguiu e, por lo tanto, me sinto moi reconfortado. Valora, entón, positivamente a xestión da actual ministra, Ana Pastor? Bueno, Ana Pastor ten que facer frente a unha situación de inversión pública nun momento moi complicado. Eu lamento que o axuste do déficit se leve a unha situación tan extrema que este mermando moito a inversión que eu creo que é inversión productiva. E, por tanto, me parece que demasiado o axuste que houve no Ministerio de Fomento, o recorte, polo tanto, de gasto público e, en consecuencia, iso trae consecuencia de retraso ou de anular algúns proxectos. Pero a min, en términos xerais, o presuposto que se prevé de inversión pública en Galicia me parece que é razonable, podía ser un pouco máis, pero dixémonos que é razonable, e a mí o que me gustaría é que ese presuposto que se execute, é dicir, que non seña só un presuposto de cara á galería. E logo hai un debate que está aí e que a min me inquieta porque están actuando, o AVE a Galicia está concebido en doble vía, e están actuando solo nunha vía. Eu creo que un proxecto da dimensión histórica que ten este proxecto, que para os próximos 100 anos, para un siglo polo menos, non debemos ter a tentación, por un tema presupuestario, por un tema de chegar antes, de facelo dunha vía solo. Creo que eso sería negativo, e creo que hai que estar ollo a visor, porque algúns poden decir, oye, cunha vía solo para Galicia é suficiente. Si perdemos ese tren, perderémolo para sempre, e, polo tanto, creo que é necesario estar ollo a visor. A ministra deu garantías en sede parlamentaria de que eso non iba a ser así, pero eu teño un pouco de mosqueo, non? E, polo tanto, creo que é un gran proxecto. No seu momento, a mí me parecía que a entrada de alta velocidade de Galicia entre Lubián e Ourense estaba mal concebida, houve que modificar rapidamente os proxectos para que fora de alta velocidade, porque non estaba previsto de alta velocidade no proxecto inicial de Álvarez Cascos. Se fixo esa modificación e eu creo que hai que manter esa inversión nos términos que están previstos, porque sería moi negativo para Galicia o non facelo así. Foi a súa obsesión como ministro, esta cuestión?
No, pero Semella. fixemos moitas actuacións, fíxese, pequenas actuacións e grandes actuacións. A través dun porcento cultural rehabilitamos catedrales. A de Lugo, unha parte da Catedral de Santiago, se rehabilitou con fondos do Ministerio de Fomento. Demoslle un impulso a autovías, a autovía do Cantábrico, que agora se está rematando, tuvo un impulso extraordinario, 500 millóns de inversión se fixeron aí, e está prácticamente rematada no tramo de Lugo, queda un pequeno tramo que se vai a poñer ahora en servicio. Nos aeroportos, nos 3 aeroportos, fixemos un aeroporto novo, que agora o importante non é facelo, o importante agora é saber que facer con el. Aí está a cuestión. Saber que facer con el. Creo que aí é onde se ten que centrar a actividade do Goberno de España e do Goberno da Xunta de Galicia, deixarse de tanta liorta e decir que somos capaces de facer. Especializamos os aeroportos, como promocionamos rutas, como baixamos tasas para facer os aeroportos máis competitivos. Todo isto que empecé, cando foi, por exemplo, o debate sobre o control aéreo, donde se reduxo 500 millóns de euros, no, 400, o gasto salarial dos controladores aéreos, case o 50%, iso tiña un obxectivo, que era rebaixar as tasas de navegación aérea para que os aeroportos foran máis competitivos, non? Por tanto, hai un abanico de posibilidades que nos permiten que os nosos aeroportos sean máis competitivos. Eu teño un sentimento agora mesmo contradictorio, perdóname un segundo. Según conocemos o avance dos datos do turismo do ano 2013, España incrementou bastante o turismo. Sigue sendo un motor de desarrollo importante para España. E, sin embargo, baixaron nos aeroportos de Santiago, por poñer un exemplo, estamos en Santiago, notablemente o número de personas. Algo está fallando. É dicir, cando o ano 2011, 2010-2011, que 2 anos nos que eu era Ministerio de Fomento, o aeroporto de Santiago batía récords históricos de personas que chegaban. E se esa evolución se seguira incrementando, pois claro que se quedaba pequeno o aeroporto que tiñamos e claro que había que facer unha nova terminal, por eso a fixemos, pero ahora se invertiron os temas. Bueno, temos que pensar en que estamos a fallar, como temos que facer para promocionar Galicia, o noso país, e como podemos sacar de rentabilidade esas infraestructuras que temos, porque pode chegar o AVE, vai a chegar, pero se non sabemos que facer con el, logo diremos, temos o AVE, pero non nadie o utiliza. Temos que preparar a Galicia e o noso país para a chegada tamén da alta velocidade. Pediría un par de programas máis, porque teño tantas cousas polas que preguntarlle que non me chega, pero pídolle respostas un pouquiño máis breve, bueno, pero para no próximo semestre volvemos. Para poder falar hoxe de todo que do máis urxente. Bueno, falando da situación do Partido Socialista, vostede que traballou tanto pola unidade dese partido con tantos anos de historia, que pensa cando ve esa gaiola de grilos que é tantas veces, eso por unha parte, e logo por outra, cando cree vostede que se teñen que celebrar esas esperadísimas primarias, porque xa se empeza a pensar en que se van a atrasar ata comezos do ano que ven. Isto xa se publicaba hoxe por aí en algúns medios. Bueno, o Comité Federal da próxima semana vai aprobar o calendario, non? A mí me parece importante o calendario, pero a mí o que me parece importante é o proxecto político que hai que ofrecerlle a este país. A mí me gustaría que non se falara tanto entre bambalinas e que emerxera personas que dixeran eu teño un proxecto, teño ambición, teño as ganas de levar este país adiante. A mí me parece que eso sería moi positivo. Nos vamos a facer unha cousa bastante revolucionaria en términos positivos. Vamos a abrir a cidadanía para que señan os cidadáns que creen no Partido Socialista os que poidan decidir co seu voto o liderazgo do Partido Socialista. Isto nunca se fixo. Isto nunca se fixo. Isto me parece o máis relevante. Donde se fixo eso, levounos ao éxito. Se fixo en Francia, e Hollande é presidente do goberno de Francia. Se fixo en Italia, e os italianos hoxe están gobernando en Italia, os socialistas italianos. Por lo tanto, estou tan convencido de que ese proceso vai a ser un revulsivo tan extraordinario que nos vai a levar a vitoria. Por lo tanto, quero que salga ben. E non me importa tanto cando se celebran, que o proceso salga ben, que haxa tempo, que se pode escribir a xente, que haxa un debate apasionante entre proxectos, entre personas, entre ambicións,
que me parecen positivas, non só ambicións personales, sino ambición de país, que queremos facer por este país. Me parece que iso será positivo para o Partido Socialista, e se sale ben, ao final obligará co tempo a que todos os partidos se democraticen un pouco máis e os seus liderazgos emerxan tamén da sociedade co voto da sociedade, como se vai a facer no Partido Socialista. Debería estar Rubalcaba nesas primarias, vostede que cree? Rubalcaba é un político de primeira clase. Estamos de acordo, pero a marxe diso... Sí, eu que creo que xa é unha decisión que ten que tomar el, si ten ganas, si se encontra con enerxía, si cree que pode aportar a este proceso, pois debe presentarse. Porque a mí me parece que o importante non é un debate só nominalista, de tal ou cual, sino, oye, que queremos facer con este país e temos ganas de facer por este país. E, polo tanto, creo que si se encontra con ganas debe ser o candidato, debe presentarse, pero iso é unha reflexión que ten que facer el. Eu teño as miñas preferencias. Ten algún favorito? Non me vai dicir, xa sei, pero pensa en alguén. Sí, eu creo que hai personas que reúnen cualidades para poder liderar unha nova etapa de progreso en España e no seu momento opinarei, pero sí que hai, o Partido Socialista ten moito banquillo, incluso habrá máis dos que están sonando, Bueno, verémolo. Falando de Besteiro, como valora estes 3 primeiros meses a fronte da Secretaría Xeral do PSDG? Empeza con moitas frontes abertas, non? Unha máis recente, a crise en Ourense, que pinta mal, dá a sensación de que lle falta firmeza a hora de tomar determinadas decisións que poden ser importantes, por exemplo, no caso de Ourense. Besteiro é unha persona de diálogo, non? E sempre quere conformar as decisións a partir do diálogo, pero o máis importante de Besteiro, máis alá de que existe un problema puntual, que, por certo, non é novo, herdou, este non é un problema que xurda ahora, xa ven de atrás. O problema máis importante é que está sentando as bases, está construindo os mimbres dun novo proxecto para Galicia, que ten vocación de ser mayoritario. Nun momento que Galicia se está desmembrando, o Partido Socialista está poñendo os mimbres dun novo proxecto alternativo ao actual proxecto. Besteiro ten capacidade, ten ganas, ten ilusión, ten ideas, e eu estou convencido de que é unha persona que está a caer moi ben en Galicia. O seu xeito, da súa maneira, pero eu creo que ha aportado unha cousa moi importante xa a política de Galicia, que foi sosiego e tranquilidade. A política tamén necesita, sobre todo en momentos de grandes turbulencias pola situación que estamos a vivir, necesita de sosiego, de serenidade, e creo que Besteiro está aportando este plus de sosiego, de serenidade, que era necesario para o Partido Socialista, pero tamén para o país, para Galicia. E como ve Galicia 5 anos despois da chegada de Alberto Núñez Feijóo ao poder? Me gustaría poder decir o contrario do que vou a decir, me gustaría poder decir, pois vexo a Galicia ben, pero a verdade é que non a vexo ben. Non hai ningún indicador positivo. É dicir, o sistema financiero de Galicia xa non existe. Tiñamos 6 entidades financieras, fai 5 anos, non temos ninguna, e despois de unha aposta moi forte por unha fusión, por un proceso que se levou mal, por unha intervención política sin precedentes. Pero con problemas que comezaron moito antes, Sí, pero que se acentuaron con un intervencionismo, sí, que efectivamente problemas que empezaron moito antes e donde fallaron tamén mecanismos de control e donde alguén tendría que explicarnos, cando digo, non, queremos un sistema financiero galego propio, como que tiñamos. Eu digo, sí, para ir a facer inversións multimillonarias a costa valenciana e que nos levaron a ruínas e ahora todos os españoles temos que pagar 8.000 millóns de euros por esta broma, e donde fallaron, insisto, mecanismos de control, pero houve unha aposta política moi clara por unha fusión que moitos pensábamos que iba a conducir ao fracaso. Se xestionou mal, con documentación ou información que se demostra que era equivocada, non sei se intencionada ou intencionadamente. Pero, insisto, indicadores económicos son malos. Os sectores productivos do noso país están a ir a pique,
a nosa industria está cada vez máis mermada, estamos vendo que aumenta o desempleo, os salarios se reducen, 36.000 mozos tuveron que emigrar no último ano e medio. Iso é dramático, e é dramático por unha sencilla razón: está emigrando o capital humano, que é o máis importante que ten un país para poder transformar a súa economía, para que poida ser máis competitiva, para poder transformar o modelo de crecimento. Necesita ese capital humano. A xente preparada se está indo, 36.000 no último ano e medio. Os salarios son máis baixos e a xente ten máis dificultades. Eu conozco auténticos dramas personales de xente que tuvo que pedir, pero pedir no sentido literal, recursos para poder comprar os libros de texto neste inicio de curso escolar. Eu mismo tuve que facer un donativo a unha familia que conocía, porque conocíamos indirectamente, para que pudieran comprar os libros de texto aos seus pequenos este ano. Iso é dramático. E hai que ter... non hai, diría que solo non tendo sangre nas venas se pode consentir estas situacións dramáticas. Xente que tuvo que abandonar a universidade porque non podía pagar as tasas universitarias. Este copago, hoxe mesmo estamos vendo este Partido Popular que sempre predicou a unidade, políticas comuns para todos, estamos vendo como tomaron unha decisión do copago sanitario. Ahora mesmo hai varias comunidades autónomas do Partido Popular que dicen: no, nesta comunidade autónoma o copago sanitario non se vai a levar adiante. Hoxe mesmo a secretaria xeral do Partido Popular, nada máis e nada menos, na súa comunidade autónoma, dice: eu asumo o copago hospitalario, non o teñen que pagar. Por tanto, estamos facendo unha sanidade de dúas velocidades. Por que en Galicia os enfermos teñen que pagar unha parte das medicinas cando teñen tratamento hospitalario, e en Castilla-La Mancha, donde goberna o Partido Popular, non? Por tanto, non hai indicadores, insisto, que nos leven á esperanza e ao optimismo aquí en Galicia. De verdad, me gustaría que iso non fose así, non? E bueno, o Partido Popular leva xa 5 anos gobernando, xa non lle pode botar a culpa de todo, pois non sei a quen, non? Ten unha responsabilidade moi clara no que está a pasar en Galicia. Falando de España, non cree que este vai ser o ano no que comecemos o camiño de cara á recuperación económica? Vostede tampouco ve indicadores a nivel estatal alentadores que si ve o goberno? Bueno, o goberno si ve... E tamén grandes empresarios e Sí, banqueiros. os gobernos están dice que hai indicadores alentadores, dixo a final deste ano 2013, cando o resultado é que desde que gobernou Mariano Rajoy se perderon 1 millón de puestos de traballo e 800.000 personas menos na seguridade social, non? O único que está a variar nos últimos meses é que a xente non se registra no paro, porque moita ten que emigra xa. Non estamos mellor que fai 2 anos, porque a xente ten máis dificultades. As dificultades das que falaba en Galicia tamén existen en España. Hai moitas máis dificultades, hai moita xente que está no desempleo, que son máis, pero ademais que perderon a prestación xa por desempleo porque agotaron o tempo. Por tanto, as situacións de angustia son moito maior. Mentres haxa esta situación de angustia, de preocupación social, non se pode dicir que as cousas empezan a ir ben para non sei quen, desde logo para os cidadáns non están a ir mellor. Ojalá teñamos recuperación, non? E ojalá se cree empleo, pero fíjese, unha das cousas máis dramáticas que fixo o goberno do Partido Popular foi esta reforma do mercado do traballo. En que consistiu a reforma do mercado do traballo? Facilitar o despido e a precarización no empleo. Se despediu masivamente e agora se está contratando un pouco, pero contratos de 500 horas, 12 horas de traballo, como se viu no sector do turismo este verao. É dicir, unha precariedade absolutamente tremenda, non? É moi cruel, porque iso ten consecuencias. É dicir, se cobra menos, se cotiza menos a Seguridade Social, e iso nos leva a rebaixar as pensións, decíamos antes, o 25%
para os próximos 3 anos, porque van a perder ese poder adquisitivo. 3 anos non, 10 anos. Se vai a perder ese poder adquisitivo. Bueno, quédame unha morea de cuestións que comentar con vostede, entón tomolle a palabra, veña no segundo semestre, se é eurodiputado, pois tamén, non? Que tamén queda aí ao lado, non? Como bueno, se son candidato, espero que me traigas antes, pero seguramente. Pero como hai posibilidades de que eso non sexa así, pois no segundo semestre... En todo caso, aquí nos vemos. Aquí nos vemos. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, un placer, e deixámolo que desfrute tamén da cidade, non? Porque sei que, bueno, ven de cando en vez, non? A Compostela e aproveita tamén para ver amigos, imagino, non? Teño moi bons amigos aquí en Santiago de Compostela, entre eles a Pepe Bugallo, que por certo xe non o vou a ver, pero que é un gran amigo e que foi un gran alcalde de Santiago. A ver se vai ter que volver como candidato, Canto votamos de menos a Pepe Bugallo. Os de Santiago e os que non somos de Santiago. Bueno, pois veremos que pasa co PSOE de Santiago. Hoxe non dá tempo, pero para a próxima. Moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a todos por seguir unha semana máis o Estelae. Volvemos dentro de 7 días para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.